de nuevo con ustedes. Me estabas contando, porque yo ahora, yo estoy alucinando. Ahora en la publicidad estábamos hablando y yo decía que es que estoy totalmente a cuadros, viendo que actividad más regulada que las pesca, yo creo que hay pocas en España. Es que os controlan absolutamente todo. Y de una manera, que es lo que os decía, yo echo de menos lo de la canción del pirata, ¿eh? Que es mi barco, mi tesoro y mi Dios, la libertad. Es que no os dejan libertad. Tú me hablas, un barco que, por ejemplo, tiene los 5 permisos, sí, ¿no?, que es el tope, sí, para faenar dentro de la ría. ¿Con qué problema se encuentra ese barco? ¿No puede faenar como le da la gana? Solo puedes utilizar un arte de pesca diario. ¿De cada vez? Sí. No se pueden simultanear en el mismo día dos artes de pesca. ¿Cuáles son las 5 artes de pesca que puede tener el barco que más tiene? Depende. Hay, o sea, entre las varias artes que hay, entre marisqueo, que sería un arte, después hay nasas de varios tipos, de pulpo, de nécora, y después hay tramallos, hay artes de red, ¿no? Trabajos, millos. Entonces, cada barco puede tener igual 3 artes de nasa y una de red y una, ajá, de marisqueo. O dos de nasas y tres de red, o una de marisqueo y 2 de nasas, depende. O sea, tampoco tiene por qué tener las 5. Pero dentro de las 5 máximas que se pueden tener, solo se puede utilizar una cada vez. No se pueden simultanear 2 artes a la vez el mismo día, ¿no? O sea, que tú cuando sales tienes que decir a lo que sales. Es que comunicar lo dices que, en la cofradía, arte de pesca, ¿no? Es la que vas a utilizar, evidentemente. Y a cofradía o tengo que comunicar a consellería. Y la cofradía a la consellería. Sí. Y normalmente te dicen que sí o te pueden poner pegas. No, siempre que esté abierto a veda para esa especie que te ibas, bueno, a bueno, siempre que, claro, esté abierto. Sí. Pero entonces tú lo que no puedes ir con las 5 y pescar no, a 5, no, no, ni no, de no, broma. No. O sea, una de cada vez. Una de cada vez. Y tú puedes entrar y salir y en el mismo día ir a 2 cosas. No, no, nada. No. Pero al día siguiente hasta sí. Hasta 24 horas no puedes cambiar de arte. Bien. Y otra cosa que me decíais que hay un problema tremendo es con el tema artesanal. A pesca artesanal, que é unha loita na Europa desde moito tempo, comentaba antes Bañobra, non? Que se dan situacións tan ridículas como que, por exemplo, Escocia se representa a sí mesmo nas negociacións en Europa sobre a pesca. Galicia, por exemplo, non está reconocida como zona dependente da pesca, cando produce moito máis da mitad da pesca de todo o Estado español, pero non está reconocida como tal porque o Estado español di que non e non asume. Se o Estado español o pedir en Europa, pois non habería problema. Pero hai zonas como Bretaña, como Escocia, que se están reconocidas como zonas dependentes da pesca, con moita menor dependencia, non? Do seu Producto Interior Bruto, como ten Galicia. Que ocurre? Pois cousas tan ridículas como que cando se vai a negociar a Europa, cada ano representa unha comunidade autónoma a España. E se deu a casualidade que 2 anos consecutivos, un ano foi Castilla-La Mancha e outro foi Castilla-León. Por exemplo. Nuestras cuotas de pesca. Sí, sí, as cuotas de pesca de todo o Estado. E incluso se chegou a ridiculez un ano de que Castilla e León preguntara que especie era a vaca ladilla, porque non sabían que especie era esa. Dios mío. Ben, pero como eso, as consecuencias... Pero es que isto, de claro, verdad, es que isto parece Mortadelo e Filemón. Sí. La vaca ladilla. Sí, eso é ridículo. O problema é que eso ten unhas consecuencias despois na xente que vive do mar, non? Consecuencias, por exemplo, como nas cuotas da xarda ou da pescada ou outras especies, que se establecen cuotas para toda a flota pesqueira, sin distinción si son grandes arrastreiros ou cerqueiros ou pesca artesanal. Pesca artesanal ten unha diferencia fundamental, varias diferencias, pero unha fundamental, que son embarcacións pequenas que ligan normalmente con moitos máis tripulantes por peso de captura. Un barco grande ten unhas capturas inmensas con moi poucos tripulantes, que normalmente é unha pesca diaria, e con artes non, que normalmente é moito máis respetuosas co medio e con as especies. Non esquilman, non? É o problema que había agora co xeito, pero ao final parece que se pode solucionar. Ben, en outros países de Europa a pesca artesanal está diferenciada de maneira que as cuotas se atribuyen aos grandes barcos, uh-huh, e a pesca artesanal non ten as cuotas limitadas porque a súa capacidade claro, pesqueira non chega nunca a esquilmar. Pero aquí non, e que ocorre? Pois, por exemplo, eu conozco mariñeros que tienen unha pequena embarcación de 8, 10, 12 metros que van ao mar e que tiran o seu trasmallo, e se lleven pescada e se acaba a cuota da pescada, a ten que tirar ao mar. Pero non porque a pescar a él ou outro como él, sino porque grandes barcos xa pescaron antes e se encontran con que non pode pescar. A pescada pasa co lirio, pasa con a... Falábamos antes, bueno, se foi coa xarda, con moitas especies que son especies que les capturan pero que teñen que tirar ao mar.
non as poden levar a terra porque poden ser sancionados, porque xa se sobrepasou a cuota. Cada cuánto tiempo negocia España todas estas historias de la pesca? A ver, hai un... É que a parte de España ten unha cosa que é unha especie de moratoria que desde que se entrou na Unión Europea hai... Aí se negociou fatal. Claro, hai... No, o que ocurriu foi dentro do Estado hai zonas que saíron beneficiadas e zonas que saíron perxudicadas. ¿Quién saliu beneficiado? E aquí nos tocou a China de que as cousas que se negociaron á baixa pois foi o peixe, foi o leite, foi a carne, é dicir, precisamente os principais sectores productivos de Galiza son os que pagaron para que, por exemplo, o arco mediterráneo pudera vender as súas verduras, o olivo fora beneficiado, nos tocou perder. Entón, como nos tocou perder, resulta que a nosa flota cada vez é menor, no caso do marisqueo, este ano, 2014, por primeira vez, se baixou de 4.000 mariscadores en Galiza, pero hai que pensar que a principios do século XXI sobrepasábamos os 10.000. 6.000 personas se han ido. Entonces, é unha caída do que se xuntan varios factores. En gran parte, deterioro dos bancos marisqueiros, porque a situación da Ría de Ferrol é escandalosa, pero é que non é única da Ría de Ferrol. Máis do 90% das aguas costeiras máis contaminadas de todo o Estado está en Galiza. Entón, algo que non é comprensible, como pode ser, donde máis peixe e marisco se produce, temos as aguas máis contaminadas. Pero é que iso ten unhas consecuencias. Destrucción de bancos pesqueiros e marisqueiros. Perda de postos de traballo. Claro, entón dices, bueno, un recurso que temos aí, que ademais o peixe o marisco de Galiza que utiliza todo o mundo para vender, non? Moitas veces que compramos marisco e nos din que de aquí, nin siquiera de aquí, non? A maioría dos crustáceos que comemos os traen de Escocia, de Irlanda e de Bretaña, non? E os venden con nome galego porque ten prestixo. Pero que ese prestixo o estamos, é dicir, a capacidade de extraer recursos do mar o estamos destruíndonos, non? Non ten sentido. E cada cuánto, te pregunto, cada cuánto se negocia? Anualmente se negocian as cuotas. Todos os anos. Pero dices que lo negocia dependiendo, cada vez le toca a unha comunidade autónoma. O sea, nosotros non negociamos nuestras... Houve unha, non recordo se foi Extremadura, que cando lle tocou cedeu, dixeron que eles non tiñan mar e que non pintaban nada ali. Pero só houve un caso. Sí que foran un par de comunidades continuadas ano tras ano, de comunidades sin mar, que foron ali a negociar. E en este momento, como está la negociación? A ver, esa negociación está pechada xa, e as cuotas... As cuotas que nos... A ver, por exemplo, as Illas Feroe, que non son parte da Unión Europea, pero que son un territorio autónomo de Dinamarca, ten máis do doble de cuota de lirio que todo o Estado español. As Illas Feroe ten menos habitantes que Ferrol. Entón, con un agravante ainda máis, que o 90%, por non decir o 100% do lirio que se pesca nos países do norte vai para fariña de peixe. Aquí o lirio que se pesca, que é a bacaladilla, é para consumo humano. Bueno, pois aquí nos limitan. E que ocurre? Pois que hoxendía nas lonxas galegas entra máis peixe en camións que en barcos. De fuera? Porque temos unhas cuotas tan reducidas que non temos capacidade para abastecer o propio mercado noso. E veñen camións de Francia, ou de Gran Bretaña, ou de Portugal a traer peixe para descargar aquí para poder vender. Entra máis peixe de fora que de aquí. Por qué? Porque o Estado non defende os intereses pesqueiros. Así de simple. Bien, e entonces nosotros tenemos oficialmente un Estado autonómico. Sí. Ven, con 17 autonomías, con todo lo que nos está costando el Estado autonómico. Pero si tenemos un Estado autonómico que en algo tan básico como esto, que es el pan, para mucha gente, ¿cómo no se negocia? Vamos a ver, Núñez, ocurre una cosa. Sin ir más lejos. Las competencias en pesca fora das rías son do Estado. Non son autonómicas, son do Estado. Entón, o Estado que negocia. Claro, a autonomía podería presionar e decir, mira, eu quero que isto funcione, pero non o fai. Delega no Estado, o Estado ten posibilidade para facer eso, e ademais a autonomía, pois lle parece ben. O goberno que temos lle parece ben. E o goberno que hai no Estado, que fai? Como negocia en Europa con varias cousas, quen sae perdendo é a pesca. Os sectores productivos galegos cada vez van a menos, e en concreto o da pesca e o marisqueo cada vez a menos. Hai que ter en conta unha cousa, por primeira vez se reconoceu no ano 2014 o marisqueo como actividade específica. Hasta este ano o marisqueo estaba reconocido, estaba englobado na Unión Europea dentro da acuicultura. E cando viñan axudas dos fondos FEDER, un amigo que se chama Fondos FEDER, que en moito caso
ten razón, non? Esas axudas que chegaban, o goberno autónomo os repartía, claro, para a acuicultura. E que facía? Pois gran parte desas axudas que deberían ir destinadas ao marisqueo foron a subvencionar piscicultura. Grandes empresas Rodaballo e demais, de Pescanova, de Stolzia Farm, de Norafish. Bueno, pois esos son os que recibían o diñeiro que debería ir para recuperar esos bancos marisqueiros, para producir emprego e riqueza. Bueno, pois se foron a esas empresas. Por primeira vez, en este caso, teño que decirlo porque foi así, a eurodiputada do BNG, Ana Miranda, que foi a que estuvo presionando, e ao final se conseguiu que o marisqueo se reconocera como actividade específica. E é unha cousa moi importante, porque se vien axudas para o marisqueo, van ir para o marisqueo, e non se van poder desviar para outras cousas. E é tan importante como é. Ou polo menos se supón que non se podrán desviar para outras cousas. Claro. Eso bueno, esperamos, non? Pero é terrible quero recordar que o atraso que temos no sistema de depuración da Ría de Ferrol, os cartos xa viñeron para que isto estuvera depurado. Os cartos xa viñeron para aquí, para facer as depuradoras. O que pasa é que non se fixeron as depuradoras. Cuánto dinero vino? Pois non me acordo. Mucho dinero. E vino aquí para as depuradoras. E non se fixeron. A onde se fue ese dinero? Eso xa é un misterio que terán que desvelar os que se... Porque el dinero, ¿cuándo vino? ¿Cuándo vino? Hombre, pues tenía que estar xa, me parece que rematadas no ano 2000, ¿verdad? O algo así. Sí. O sea, ese dinero rematado. Se transfirió de los fondos FEDER, esos que dice el amigo, de los fondos FEDER se transfirió ya a Galicia. A comunidades autónomas para que, bueno, no sé, esas comunidades autónomas o aos países, aos gobernos centrales, para que después eles pasaran ese... Ese es el motivo por el cual hace unos meses, cuando vinieron aquí los comisarios europeos, aquella... pretendían poner una multa en aquella famosa visita, porque decían, pero si a ustedes se les ha dado el dinero, ¿cómo tienen ustedes la porquería que tienen ustedes? Es que no es entendible, a ver, has hablado más de 90%. Por eso que en el caso de Marisqueo, que ahora que sea específico, esperemos que ahora sí que se ayude. O sea, ese dinero lo hubo, ese dinero lo hubo. Sí, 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 ese gastó, pero no, evidentemente, las depuradoras, claro. No sabemos en qué se gastó. No, hay muchas versiones. Hay muchas versiones, pero algunas apuntan a qué. Paseos marítimos. Paseos marítimos. Obras menores o mayores en concellos, pero no relacionadas. Pero no en el saneamiento. Para mí no es comprensible, por ejemplo, que todo arco mediterráneo se sean zonas clasificadas A o B, lo cual me parece bien, son zonas de baño. Pero que aquí son zonas de parte de baño, de producción pesqueira y marisqueira, teníamos. Moitísimas zonas C. Hai que ter en conta que non hai ningún só banco marisqueiro en Galicia que sexa zona A. Ni un. Ni uno. Ni un. Por primeira vez desde hai un par de anos temos... Zona A, que é a zona superlilla. Ni uno. Desde hai un par de anos temos algún polígono bateeiro, algunhas poucas bateas que están en zona A. Desde hai un par de anos. Hasta entón non había nin siquera eso. Hai que ter en conta que zonas como Barcelona son zonas A. O que me parece moi ben. Que invistan e que fagan para que este... Me parece moi ben. Pero... Entendo que aquí tamén se debería facer o mismo. E o máis grave é o que comentábamos antes, ese 30% de paro, esa cantidad de xente que está en situación crítica, que tendría en la mar su despensa, e que non ten capacidade a ría da sobre. E ademais, que máis quixeran as cofradías? Porque non son as cofradías as que non queren que entre xente, porque unha cofradía, canto máis socios ten, máis poder económico ten, máis capacidade ten para facer cousas. Que máis quixeran as cofradías que decir, mira, vamos a convocar 50 plazas, 100 plazas, pedirías a consellería que ten que autorizar, porque a cofradía pode pedirlas, pero a consellería que ten que autorizar. Eso que te lo tamén, claro, porque non son as cofradías as que non queren meter xente, non, as cofradías queren ter xente. O que pasa que o recurso é o que é, e non dá para máis. Desde logo as cofradías estarían encantadas de ter cantos máis xente traballando, como se pudieran facer os 80 da pé, pero moita xente podría entrar enrolada en barcos de terceira lista para traballar no marisqueo. O sea, se non fora dunha maneira sería doutra, pero evidentemente se incrementarían os postos de traballo, xa digo, como comentaba antes Juan, se agora somos 500, isto estando depurado é un pouquinho nada máis regenerado, daba posto de traballo outras 500 personas. Porque me hablas de la terceira lista, como é iso? Que clasificación? Por barcos, la gente que poden... Os barcos de terceira lista, dependendo das súas medidas e das súas e dos seus requisitos, poden ter un, dous ou tres tripulantes, dependendo das medidas do barco.
esas cuotas, esos estipulantes, si hubiera marisco suficiente, pues un barco de tercera lista podría enrolar a un mariñeiro o a dos, porque habría recursos suficientes para poder meter esa xente a trabajar. Cando en este momento, pues evidentemente, pues es muy, muy difícil enrolar, poder enrolar a ninguén, porque evidentemente o recurso é moi, moi limitado, e falta fai pa un, bueno, non pode ser, non pode meter xente. E aparte que tamén se están limitando, porque hai barcos que teñan dúas plazas ou tres plazas, e agora viñeron uns listados novos donde se están quitando plazas sin dar unha explicación, plazas que teñan asignadas de sempre, históricamente. E agora les están quitando. Les están quitando esas plazas, entonces, que eso tamén era por parte da Xunta. Por parte da Consellería. Con que criterios? A veces é complicado entendelo. É moi difícil. A ver, hai unha cousa máis aquí nas reformadas terceira listas. Todos os barcos que se dedican a actividade tanto pesqueira como marisqueira son terceiras listas. Igual que as embarcacións deportivas son séptimas. O que ocorre na Ría de Ferrol, que hai unha situación peculiar, que son as cuartas listas, que só existen na Ría de Ferrol. As cuartas listas oficialmente son embarcacións auxiliares para a acuicultura. Por exemplo, un barco, unha persoa que ten unha batea, ten un barco e ten unha cuarta lista, que é unha embarcación pequena, unha planeadora, que axuda as labores, pero nunca para marisqueo. O que ocurre en Ferrol é que había semejante volumen de xente traballando cando se regulamentou todo isto do marisqueo, e con pouco recurso, porque unha terceira lista requiere unha inversión económica bastante considerable, hai xente que para comprar unha terceira lista se tuve que hipotecar a moitos anos, e o que ocurriu foi que lle transformaron o seu permes a pé en unha embarcación, lle chaman marisqueo a pé con embarcación auxiliar. E son embarcacións que están limitadas a unha súa persona e que non existen legalmente. Na regulamentación da Xunta, na anterior lei de pesca sí, pero na última, que ten uns 3 anos, as cuartas listas aparecen como embarcacións auxiliares da acuicultura, pero xa non aparece nomeada a situación peculiar da Ría de Ferrol. Entón son esas unha situación na que están agora unha laguna, sí, casi 150 embarcacións nesta ría, a maior parte do marisco flota nesta ría. Non é ilegal, pero tampouco legal unha cousa así de a legalidade que están aí. Eles poden traballar, evidentemente ten o seu permes, teñen que renovar como se foran un mariscador a pé. Ten que ter en conta que un mariscador a pé ten que xustificar un 60% dos días de traballo. Si falta, pode chegar a perder o permes. Unha terceira lista non, pero un de cuarta lista, sendo mariscador a flote, sí, porque ten o mesmo tratamento que un de a pé. É máis, cando unha persona que ten unha cuarta lista se retira, ese permiso desaparece. Esa embarcación xa non pode volver ao mar a mariscar. Ajá. Igual que se for un mariscador a pé. Unha terceira lista, sí, é unha embarcación que ten uns permisos asociados, que antes falamos, varias artes, que se pode vender. Se pode vender, claro. Pero unha cuarta lista, non. Un momento que, porque o permiso é da persona, non de embarcación. É o tratamiento que teñen como se foran mariscadores a pé. E el mariscador a pé, dices que se le exige tamén... Sí, sí, ten un número mínimo de días de traballo e un número mínimo de traballo. É dicir, hai traballos, porque claro, cando se fala de que a ría produce, pero ten un traballo e inversión detrás. Eu falo, por exemplo, o marisco a pé, incluso o marisco a flote. Se fan traballos de limpezas, se fan traballos de radeos, se fan traballos de ir a cavar determinadas zonas, traslados de zonas onde hai máis densidade, zonas onde hai menos, para que produzca a ría. O marisco... É verdade que hai zonas que son productivas de por sí, pero hai outras que teñen o seu traballo detrás. Para min, un caso sintomático de traballo e influencia do furtivismo é a Enseada da Barca, que é un banco marisqueo da Cofradía de Mugardos, donde non hai moito tempo atrás se fixo unha inversión bastante grande en area, se botou semente, se areou toda a praia, e logo chegaron os furtivos e limparon todo. Entón, claro, todos teremos dereito a vivir da ría, e eu me pregunto, e as mariscadoras e mariscadores de Mugardos que fixeron inversión económica e gastaron un tempo ali, e cando van a coller o marisco se encontran con que non está, eso produciu a ría, e quen lle paga esa inversión que fixeron? Porque ellos pagan ellas. Claro, claro, a paga a cofradía. Hai determinadas cousas, por exemplo, normalmente a area e iso se apagan por prestos colectivos, que son costes famosos fondos FEDER, non? Pero hai outras cosas como arados e demais que se os paga a cofradía. E é unha inversión económica, ademais do tempo. Bueno, pois este tipo de traballos, os mariscadores a pé, igual que as cuartalistas, teñen que ter un 90% xustificados. Se teñen máis faltas que sobrepasen, con que chega 11%, xa perderían o permes.
Son muy estrictos en esas cosas. Son muy estrictos, sí. Pero ahora yo, por ejemplo, veo, hablábamos antes del lixo, ¿no? Y decíamos que con toda la depuradora y todo esto, este tema se iba a arreglar. Pero yo veo que hay una serie de industrias que están vertiendo a la ría directamente y que a estas industrias no les está afectando el sistema de depuración nuestro. A ver, por ejemplo, os voy a citar. Megasa, punto uno. Por los problemas que me habéis dicho de toda la contaminación que tiene con todos los metales pesados y todo eso, que tiene prácticamente improductiva toda esa zona maravillosa de la ría. Por un lado, Megasa. Otro lado, Forestal del Atlántico. Otro lado, Reganosa, con sus cosas, aguas y no aguas y todo esto, que yo no sé lo que dicen los de la estación de La Graña, pero está aquí, está todo el mundo muy callado con la cosa esa biológica de La Graña, pero yo digo que todos estos temas, yo no sé por qué no... La estación de biología de Mariana de La Graña, tengo un convenio asignado con Reganosa y fan un seguimiento, eu puedo decir porque conozco a gente que está haciendo eso y... A ver, y teño comunicación con eles porque ali hai un banco marisqueiro a pé que mostrei o meu compañero de Mugardos, pero tamén hai un banco marisqueiro a flote, neste caso o mostrei eu, non? Entón eu dou información de meus traxes e eles me dan información tamén do que están facendo ali. A ver, hai diferentes tipos de contaminación. Contaminación química... La peor de todas. Contaminación química... Non, que se, ni peor, mira, falo de diferentes tipos, logo, quen contamina máis e menos. Venga. Contaminación química, que é o caso de Megasa ou o caso de Forestal do Atlántico... no caso de Megasa peor, porque eles reconocen que eles contaminan. No caso de Forestal, máis pola potencialidade contaminante en caso de haber algún percance que non está recollido nos protocolos de emerxencia. E tamén hai xente que di que verte, non sei que, non o sei. Eu sí que conozco xente e xente na que confío que me din que hubo vertido, si eu estou seguro e gando me din que foi así. Agora, non temos datos que podamos decir tal día hubo tal, porque non os hai. Bien, tanto Megasa como Forestal, ¿ayudan en algo? ¿Contribuyen a algo para paliar de alguna manera el enorme daño que están causando? Megasa depura as augas residuais dos servicios sanitarios, pero non... Pero no, los servicios sanitarios son lo de menos. Claro, a mí lo que me interesa es todos los metales que van a la ría. Pero no, por ejemplo, les tienen escorialía o aire y chove y eso va para el mar. Eso va para el mar. Falta una cosa, que luego hay contaminación física, que o caso de Reganosa. Ahí lo que ocurre es que les enfrían agua do mar. Non é contaminación química, non modifica a composición da agua do mar. Si é física, porque altera unha característica que é a temperatura. Afecta, sí, pero é o menos grave enfriar. Máis grave sería quentar, porque ao quentar perden capacidade de solución de gases, perdería oxígeno e dificultaría a vida. No seguimento que estamos facendo, a incidencia medioambiental non é tan grave. Agora, a mí o problema de Reganosa non é xa a contaminación que poda ter directamente sobre o mar, sino ter uns depósitos de gas onde están. Non é tanto a contaminación ambiental, porque eu fago seguimento dos bancos e o problema que houve aí foi o recheo, porque se fixo na zona máis productiva, esa xa está perdida. Eso xa está perdida. Esa xa está perdida. Entón, o problema foi o recheo. Agora, o problema de Reganosa é ter aí esos depósitos. Eu desde a miña sala estou sentado e os vexo. E a mí, desde logo, tranquilidade non me dan. Ahora se ha convertido en una estación de servicio, porque resulta que vienen los barcos y dejan el gas. Cargan, vienen otros barcos y se lo llevan. O sea que ahora mismo es un depósito exclusivo. Porque yo recuerdo que nos lo habían vendido como, ¿os acordáis? Que iban a suministrar todo el gas a Galicia por vía de unos gasoductos y tal. Eso es mentira. ¿Van por carretera o van por barco? A ver, un gasoducto hai, non? Outra cousa é o que usen. En calquera caso, sirvan as industrias, sirvan a quen sirva, en calquera cabeza normal non entra que ter dentro da ría, eso. O problema grave, evidentemente, é a ubicación. O que pasa é que aquí, nesta ría, sempre se fixaron ese fan, se siguen facendo unhas obras, evidentemente, aberrantes. O caso do Porto Exterior, que cerraron a mitad, o que a mitad da boca da ría quedou cerrada. Perjudicou moito. Co consecuente cambio de corrientes, as mareas tiran moito máis dependendo que zona sean, algunhas especies seguramente sufrirían e sufrirán ao longo do tempo as consecuencias desas. De feito, onde temos as bateas ahora mismo ali, que parece ser que ali creo que é tipo A, non? A auga,
non? Sí, que temos, é verdade, temos unha zona tipo A na Ría de Ferrol, increíble. Sí, hai unha. Sí, sí. Allí a la entrada, de la boca sí, de la ría, en unha batea, ¿no? Sí. Tardaron sí. uns meses en reclasificala. Sí, bueno, sí. Temos Temos unha vida muy particular bueno, porque... Muy precariamente. Sí, bueno, moi xustiña, pero bueno, aquí temos unha ría tan peculiar que dependendo en época do ano sexa, un entrando pola ría entra en augas tipo A, depois entra en augas tipo C, depois entra en augas tipo B e vou a pasar a augas tipo C. Eso en un espacio corto de longitude como é a ría. ¿No? ¿Y la zona de la Malata? ¿Eso qué es? Eso es siempre, de momento eso es... La zona de la Malata es ainda más grave. A ver, la zona de Malata es la utilización marisqueira peda cofradía de Ferrol. Si un mira en la página web de Sigremar, donde están los mapas, que está, puede ver cualquiera, donde están los mapas de esas zonas, un pongo mapa, abro mapa, y pon bancos marisqueiros a pé. Plum, aparece yo banco marisqueiro de Cabana a Malata. E logo sobrepón o banco as zonas, a clasificación microbiológica das aguas e se encontran cunha sorpresa, que hai unha zona que a maior parte da zona da Malata e parte da Cabana que non está nin clasificada. Non é nin A, nin B, nin C, é como se non houbera mar ali. Entón é un misterio que os de Intermar sabrán por qué, porque eu cada vez que teño unha reunión con os de Intermar les pregunto e nunca me saben responder. No, unha vez me dixeron que era zona portuaria, e pois me explicas por qué o porto de Coruña, incluso o de Alcoa, con a contabilización que se de zona portuaria, está clasificado, o porto de Vigo está clasificado, o porto de Ferrol tamén, pero a Malata non. Ah, é porque non hai bancos marisqueiros. Eu, mira, a ver, mira os vosos papéis, porque unha autorización marisqueira P. Ah, bueno, pues lo tenemos que mirar. Sigo esperando y nunca me contestaron por qué. Nunca te contestan. No, pero es misterioso. Que estudiar, ¿no? Es misterioso. Yo veo... Un saca sus conclusiones, pero... No, pero ¿y cuáles son las conclusiones? ¿No nos puedes dar alguna pista para no volvernos locos? Porque el limbo, hace tiempo que en Roma sí. Ya dijeron que no había limbo. Pero aquí zonas... en Ferrol hay mucho limbo. Ah, no, aquí hay un limbo. Porque un entre limbo las, zonas, las cuartas esas... Hay dos zonas en esta ría y casualmente son las únicas de toda Galicia. Unha esa e outra a zona de onde sae o río Inxerto, o que pasa por debaixo da Gándara. Sí. Que calquera que pase por ali xa se dá conta o que sae. Esas dúas son as súas zonas que están sin clasificar. Por qué? Pois vendo que sae ali, calquera pode imaginar por qué. Porque non se habría ni A, ni B, ni C. O sea, sería lo peor de lo peor, non hai clasificación. A situación da Enxada de Caranza. A Enxada de Caranza é a única zona de todo o Estado, a única zona de todo o Estado que peche total, porque sobrepasa a zona C. ¿La única zona de España? Sí. No me digas. Sí. ¿Caranza? Sí, a Enxada de Caranza, sí. Hay que darse cuenta que ali verte o río do Tronco, que cruza por Inferniño y parte de Ensanche, verte os desagües de a mitad do polígono y otra parte que colle otra parte de Ensanche y a zona de Telleiras, verte sí. todo ahí, en esa pequeña enseada. Insisto, yo estoy un poco pesada hoy, pero insisto en esto. La depuradora, lo que va a empezar a funcionar, que por cierto, nos lo van a empezar a cobrar antes de que empiece a funcionar, sí, que eso claro, también es problemático. ¿Va a aliviar esto? Bueno, yo preferiría preguntaros, ¿va a solucionar esto? Hombre, pero... a nosa experiencia evidentemente que sí que solucione, non? Evidentemente, non cabe duda de que canto se deixe de verter a ría, pues, tanta porquería, pues eso, pues a ría ademais ten unha capacidade de regeneración increíble con todo o daño que se lle fai, con todos os recheos que se lle fan, con todo o machaque que se está facendo continuamente, pues é unha ría que ten un poder de regeneración enorme, grandísimo. É que con moi pouca inversión se poñía a andar, non? É básico, é importante. Que tememos? Que, como pasa sempre, cando se teña xa todo conectado e todo listo, todo preparado, van a encender a máquina que temos saindo a porto exterior, que non funcione. Porque mantenimiento creo que non se está facendo ningún. E de todas maneiras, hai... Un semejante obra ali, pois non sei como estará aqueles motores, non sei como estará aquilo... Na beira do mar, sin mantenimiento, sin funcionar... O sea, despois del colector, despois de los tanques de tormenta, despois de la estación de depuración de la Cabana, e despois de lo que hai el emisor ese para allá, creéis que a lo mejor non funciona? Eu, de todas maneiras, coincido con o que dixeches ao principio, porque decías, se vai aliviar ou vai solucionar. Vai aliviar, non vai a solucionar.
Por que? Porque o sistema tal como está diseñado ten unha vida curta. Dentro de poucos anos vai haber que volver a facer obras sobre o que hai. Por que? Por unha cuestión. Non hai unha cuestión simple, non hai separativa de aguas pluviais e fecais. E as dimensións dos tanques de tormenta son moi reducidas e a capacidade de bombeo é moi limitada. Que quere decir eso? Porque cando chova, vai ir ao mar. Valmar. Cando chova, e non necesariamente cando chova un diluvio, sino cando chova un día como hoxe, que está orballando, non pasará nada, o sistema ten capacidade. Pero cando chova cunha mínima intensidade, o sistema non ten capacidade, non o ten. Este, el que se está haciendo, non tiene capacidade para isto. Pero non ten capacidade, por que? Porque van a ir a parar aos tanques de tormenta as aguas fecais e as aguas de chuvia. Bien. Entonces, y claro, no hay posibilidad de hacer una obra de ingeniería que esas aguas fueran separadas. Claro, ¿se podría haber hecho? Claro que hay posibilidad. O normal es hacer eso. ¿Qué ocurre? Disculpa, que es caro. Claro que es caro. Incluso en un debate una vez me decía una persona conocida de Ferrol, es que no vamos a levantar ahora ruas del centro para hacer eso. Y dice, hombre, las levantamos para el gas, las levantamos para la luz, las levantamos para el teléfono, y no las podemos levantar para que non vaya máis lixo para o mar. A mí non me entra nada. O sea, que me estáis dicendo que esta obra pode estar obsoleta a lo mejor de aquí a 10 años? No, eu creo que a obra está obsoleta xa. Já está obsoleta? Claro. A obra está... A ver, facer unha inversión para que ao final esa inversión te rinda a mitad. No, es que é un disparate. Claro que é un disparate. Es que é un auténtico disparate. Claro, o problema que te haría é un disparate tras outro. Sempre, sempre, sempre. Un disparate tras outro. O sea, vamos a ver, aquí se está facendo unha obra. É unha obra carísima. É unha obra que, aparte de todo, ese colector ya se achatarrou porque ha habido que hacer outro segundo colector porque hace cosa de 8 o 10 años ya se había hecho esta obra. Que ha habido que remozar todo o tinglado. Porque antes, como non teníamos la estación depuradora, pues parece que... E agora, con todo lo que está funcionando, con todo lo que está perjudicando, porque hai moita xente, por exemplo, xente do comercio, xente da calle ao lado da plaza, é xente que está indignada por as obras e por todo isto. Que iban a durar uns mesitos. Sí, sí, iba a durar como todo. E de repente me decís que con esta inversión tremenda, ya está, nace obsoleta. Estamos seguindo o mesmo camiño que ocorreu, por exemplo, en Coruña. En Coruña, por exemplo, houve unha acción, os mariscadores se organizaron e estuvieron denunciando cada vez que había vertidos e me comentaba o patrón, o antigo patrón da cofradía, que cada vez que chovía había vertidos. Bueno, e unha vez se les ocurrió facer unha cousa. Meteron nun dos aliviadeiros dun tanque de tormenta, meteron unha bolla, a hincharon, e que ocurriu? Choveu e empezaron a saltar tapas de alcantarillas e a sair todo polas ruas. Vale. Entón, claro, o alcalde escandalizado, que pasou aquí, que pasou aquí, que pasou aquí, dice, eso é o que está indo para o mar. A partir de ese empezou a tomar medidas, se empezou a crear redes separativas. Pero aquí facemos as cousas ao revés. O primeiro había que facer esas redes separativas e logo facer a depuración. De quen depende esta obra? Porque ademais, esta obra depende do Estado. No caso da... Lo hace Fomento. Sí, a ver, no caso da zona sur, depende de Aguas de Galicia, ou a depurada da zona sur, que está funcionando, pero a depurada da zona norte depende de Aguas de España, da Coaes. Unha parte pequena pon, bueno, unha parte pequena pon a Xunta de Galicia, outra parte pon a Coaes, non? E está subvencionada creo que un 70% ou así por Unión Europea. Que ocurre ademais? Un agravante máis, que a parte que lle corresponde a parte pequena que pon Aguas do Estado asumen os concellos de Ferrol e Narón. E nos fan unha hipoteca creo que a 50 anos que temos que estar pagando no recibo da agua. Genial. Por unha obra que debería estar feita. E que tiña que pagar o Estado. O sea, unha obra que debía de haber estado hecha, lista, en el 2000. Unha obra que tendría que pagar el Estado en ese porcentaje, resulta que la asume el Ayuntamiento de Ferrol para que la paguen los ciudadanos, evidentemente. Aparte que lle corresponde ao Goberno Autonómico, apague o Goberno Autonómico. Non só que vamos pagar, é aparte que lle corresponde ao Goberno do Estado. É máis, vamos pagar máis que eso porque os intereses que pagamos por ese préstamo é moi superior, se paga como 3 ou 4 veces o que é o custo real da obra. Non só o Estado non gasta, sino que vai ganar dinheiro. E isto lo hace o Estado en todas as cidades españolas? Non. Non? O sea, lo hace solo en Ferrol?
Sí, en este sí. caso está facendo en Ferrol. O sea que aquí es genial. O sea, a depuración de Coruña fixo o Estado e o Concello non tuvo que asumir eso. Y pagó el Estado. Sí. Y el Ayuntamiento no, claro, y por pero supuesto. Pagó Estado. Pagamos todos, porque no, no, el Estado claro, paga los claro. impuestos que pagamos todos. No, no, evidentemente. Pero aquí lo pagamos dos veces. Pero, exacto, pero es que aquí aparte de no pagamos doble. O sea, vamos a ver, aquí nos tienen. Dejados de la mano de Dios con la cuestión de la ría, porque nos tienen totalmente abandonados, tú lo has dicho, la cantidad de gente que había antes, la cantidad de gente que hay ahora. Nos han cerrado la industria naval, también para beneficiar a Puerto Real y a Cádiz, y aquí nos han fastidiado a tope. Ahora mismo nos están vendiendo el muñeco de que esto va a ser maravilloso, nace achatarrado, señores, échense a temblar. Pero encima, lo estamos pagando nosotros doble, por vía de impuestos, y lo que en el Estado español, lo que en España paga, el Estado lo estamos asumiendo los ciudadanos. ¿Quién ha negociado este desastre? Este desastre se comenzó a negociar con el anterior gobierno municipal y se asumió por este, por lo actual. O sea, tenemos el Partido Socialista y el Partido Popular. Lo que dijeron fue que la situación de crisis no permitía asumir este coste y que si podían hacer los concellos. Y el concello dijo... Sin problema. Sin problema. Aquí... Nos hipotecamos y pagamos. Estupendo. No pasa nada. Señores, un millón de gracias, porque claro, yo creo que esto ha sido pero muy, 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 muy instructivo. Lo que pasa es que te vas casi con dolor de estómago a casa. Nosotros ya lo tenemos continuo. Dolor de estómago... No tenéis continuo, porque puede... esto me parece un escándalo, pero dolor de estómago vamos. Es que puede tener cualquiera que compre a meixas donde no debe. Porque no todas salen por lo cauce regulamentario. Tú, que lo compren en la plaza... O en nuestro caso una cofre de Barallo, que tenemos depuradora. Hay una cosa, no sé si me dejan medio minuto. El tema de las vieiras, ¿cómo se me fue a mí este tema? Que eran las vieiras más maravillosas de toda Galicia, de todo, junto con las tamburiñas. Y ahora, ¿qué pasa? Siguen siendo. Siguen siendo maravillosas. O problema es la toxina, que tenemos en este caso, que la toxina amnésica, que es endémica en esta ría. A ver, endémica en general en Galicia en determinadas zonas, pero en esta ría hay... pocas épocas no ano nas que se pode sacar, e é máis, logo temos un agravante que para poder comercializarla hai que viscerala, e as únicas plantas de visceración que hai están fora. Va adelante la de la capela? Parece ser que vai que sería unha gran cosa para... Desde no? logo que sí. Verdad que sí. Porque daría posibilidade de que se podan sacar vieiras non dependendo do mercado, sino dependendo da capacidade de extracción, porque non hai toxina, que sería o lógico. Sería estupendo. Señores, os emplazo para outro día. Porque ha sido fenomenal contar con vosotros. Manuel, muchas gracias. Muchísimas gracias, Cesio. Y ustedes, fíjense lo que acaba de decir el biólogo, el tema de las dichosas estas vieiras, que tienen la toxina... Amnésica. Yo les pido, por favor, que si alguno de ustedes está afectado por la toxina amnésica, se espabile, por favor, y que aquí tomemos nota de todo lo que nos están... haciendo. Deberon de comer mucha toxina de aquí. Tomaron mucha toxina, yo creo que la toxina les viene muy bien, sobre todo en periodos electorales. Yo no sé si no será un virus que están soltando por ahí para que la gente tome vieiras y se olvide de las cosas. Muchísimas gracias y hasta el próximo miércoles. A vos.